Nun mundo cheo de aventuras, sabedes que? Cada país precisa dos seus propios héroes e hoxe imos coñecer o equipo secreto que protexe España, os seus 3 superpoderes, listos para unha misión que é épica. Pois imos alá. Ben, pois este é o noso escenario, España. Un país que é unha pasada, cheo de xente, de tradicións, de lugares fantásticos. Pero, a ver, como se consigue que todo isto funcione ben, en paz e con armonía? Pois cun equipo de superhéroes pero que moi especial. Claro, porque todo gran equipo de superhéroes necesita un manual de instruccións, non si? Pois o manual deste equipo chámase a Constitución de 1978, é como o seu libro de regras secreto. E aí explícase como teñen que usar os seus poderes para que todo o mundo este seguro e protexido. E aquí, atención que ven a estrategia mestra. Para evitar que un só héroe teña demasiado poder e, que se converta nun supervilán, o manual di que o poder ten que repartirse. É un plan xenial para manter o equilibrio. Así que o poder divídese en 3. Primeiro superpoder á vista. Imos coñecer o poder legislativo. Hai que pensar neles como si fosen os arquitectos do equipo, sabes? Os cerebros de toda a operación. A súa misión é deseñar as reglas do xogo para que poidamos convivir en paz. E como se chaman de verdade estes arquitectos? Pois son as Cortes Xerais, que é un equipo dividido en 2 grupos, o Congreso e o Senado. A súa misión é superimportante, crear as leis que seguimos todos, como se fosen as regras dun xogo xigante. Pero, de onde sacan o seu poder? Pois de nós. Cada vez que os maiores votan, están a darlles un anaquiño do seu poder para que nos representen. A que é xenial? Moi ben, perfecto. Xa temos as regras. Pero, de que serven as regras se ninguén as pon en marcha? Pois para eso temos o segundo superpoder, o poder executivo, o noso equipo de acción. Eles son os que pasan das palabras aos feitos. E como se organizan? Pois é moi fácil. Teñen un líder que é o presidente ou a presidenta do goberno. Este líder ten un escuadrón de especialistas que son os ministros e cada un céntrase nunha tarefa superimportante. Cuidar dos hospitais, organizar os colexios, construir estradas, que son os que fan que o país funcione no día a día. E chegamos ao terceiro e último superpoder, o poder xudicial. A ver, se o noso país fuese un partido de fútbol, eles serían os árbitros. Son os gardiáns da xustiza e a súa misión é asegurarse de que todo o mundo xogue limpo e respete as regras do xogo. Estes gardiáns son os xuíces e os magistrados. A súa misión é resolver conflitos e castigar a que non cumpra as leis. Pero ollo, o seu superpoder máis importante de todos é a independencia. Isto que significa? Pois que ninguén, pero ninguén de ninguén, nin sequera os outros 2 poderes, pode decirlles o que teñen que facer, e así garanten que a xustiza sexa igual para todos. Moi ben, xa coñecemos os 3 héroes, os que crean as regras, os que as aplican e os que vixían que se cumpran. Pero, cal é o seu maior segredo? Pois o traballo en equipo. Imos ver agora por que o equilibrio entre eles é a clave de todo. O noso manual secreto, a Constitución, dixo ben claro. Esta frase é a idea máis importante de todas. A separación de poderes é o que garante que vivamos nun país libre e xusto. É, por así decilo, a regra de ouro do noso equipo de héroes. Entón, hai que pensalo ben. Imaginade que un só héroe tivese os 3 superpoderes. Podería facer o que lle dese a gana. Sería moi perigoso, non si? Pero ao ter 3 héroes distintos, vixíanse uns aos outros. Se un intenta pasarse da raya, os outros 2 están aí para frealo. E así, traballando en equipo, é como protexen a nosa liberdade. Veña, imos facer un repaso super rápido para que non se esqueza nada disto. O poder legislativo crea as leis. O poder executivo aplícaas. E o poder xudicial vixía que todo o mundo as cumpra. Crear, aplicar e vixiar. 3 misións, un solo equipo. E agora, unha misión para todos. Xa vedes que o traballo destes 3 superpoderes está por todas partes. Nas normas do colexio, nas noticias que escoitamos. Onde máis se vos ocorre que se pode ver a súa pegada? A aventura de descubrilo continúa.